Saúdos, que tal como están? Tras máis dun ano de obras, os traballos de remodelación de Monteros-Ríos entran na súa fase final co asfaltado da rúa. Hoxe comezaron estas labores, polo que o acceso aos garaxes estivo cortado boa parte da xornada. Segundo os plans do Goberno, a actuación estará rematada a semana que ven. Esta mañá iniciáronse os traballos de asfaltado da rúa Monteros-Ríos, entrando así no tramo final das obras que comezaron a finais de 2015 e que levan moitos meses de retraso. O asfaltado impedirá o paso de vehículos na rúa boa parte do día, incluso no acceso aos garaxes. En Monteros-Ríos a circulación está cortada, únicamente hai acceso para os garaxes. Esta mañán están fresando o asfaltado, o formigón, para que o asfalto agarre ben. A partir das 2 da tarde asfaltan, a previsión do tempo climatolóxica é que aguante hasta o xoves pola tarde e sería para rematar o xoves pola tarde. Durante todo este período pois haberá cortes en certos garaxes para poder acceder e o que se vai intentar é que desde unha dirección ou desde outra que se poda acceder. De todas formas, cando se estende o asfalto, pois hai durante 2-3 horas unha limitación de acceso que se intenta regular, intentando causar as mínimas molestias posibles. Como lles contamos, a actuación estivo paralizada máis dun mes, coincidindo coa campaña de Nadal, o que provocou máis demora na finalización duns traballos que permitiron ampliar as beirarrúas, pero eliminando máis de 40 prazas de aparcamento. O que se manteñen son as zonas de carga e descarga, un total de 5, que equivalen a unhas 26 prazas. O momento de carga e descarga suele ser un momento puntual ao longo do día, de 4 ou 5 horas pola mañán, 3 horas pola tarde, e durante ese período pois os vehículos, os camións, o reparto de mercancías poderá ocupar ese espazo de beira rúa, pero o importante é que no resto do tempo quedará para disfrute dos cidadáns. Polo tanto, o que facemos é limitar, reducir ao máximo o espazo destinado aos vehículos, tanto para aparcar en carga e descarga como para circular, intentando que a partir das 6 da tarde, 7 da tarde, pois xa quede unha beirarrúa moito máis amplia para que poda ser disfrutada por todos os veciños. Outro dos cambios importantes da rúa ten que ver co cruce entre Monteros-Ríos e Xeneral Pardiñas, que viu elevada a súa cota para marcar con claridade que os peóns teñen prioridade sobre os vehículos. Preto da Lina Alameda está previsto que se sinalicen todas as árbores do emblemático parque. Así, composteláns e turistas poderán coñecer polo miúdo as dúcias de especies desta zona verde composta por máis de 70 árbores. A iniciativa corre a cargo da Asociación de Antigos Alumnos da USC e de Finsa. Cun importante patrimonio natural e histórico, a Alameda de Santiago agocha dúcias de especies arbóreas, moitas delas centenarias, que nuns meses poderemos coñecer máis polo miúdo. E que o Concello e a Asociación de Antigos Alumnos da Universidade e a Finsa van poñer en marcha un proxecto de sinalización no parque, co obxectivo de identificar as máis de 70 árbores cas que conta a máis emblemática zona verde de Santiago. É unha verdadeira aula de botánica en directo e inclúe a Alameda, que é un orgullo para esta cidade, 5 árbores incluídas no catálogo de árbores enlleiras de Galicia, que son o abeto coñecido como a perona, que está xunto á estatua de Rosalía de Castro, os 3 eucaliptos do Paseo de Ferradura, que teñen máis de 130 anos, e os tileiros do Paseo Central. As fichas que se instalarán aos pés de cada exemplar farán unha descripción da especie e da historia das árbores en 3 idiomas, galego, castelán e inglés, e tamén en braille. Ademais, contarán cun código QR para poder acceder a máis información dese exemplar a través dun dispositivo móvil. A intención é que esta nova sinaléctica estea lista antes do verán. Todo isto mentres o PSOE debullaba a situación actual do proceso de municipalización da Ore do Guindastre. Os socialistas temen que a inseguridade xurídica do proceso provoque que non se poida levar adiante e propoñen que o Goberno saque ao concurso a xestión da grúa mentres non avance a conversión. Partindo de que o PSOE está a favor da xestión directa dos servizos, os socialistas recoñecen que a municipalización da Ore do Guindastre está a topar moitos problemas para levarse a cabo por un marco legal moi restrictivo. E á espera de que a Comisión de Seguimento do Proceso se volva a reunir, o voceiro Paco Reyes insiste en que a conversión aínda ten camino por diante. Lembra o edil do PSOE que existen sentenzas que tumbaron municipalizacións semellantes noutras cidades polo principal problema que se está a topar no Concello de Santiago, a subrogación do persoal que está a prestar o servizo a día de hoxe. En Zaragoza, a COE
a Confederación de Organizacións Empresariais, presentou un recurso contencioso administrativo contra a decisión de municipalizar por parte do Concello de Zaragoza en base, entre outras cousas, a un informe de persoal contrario á posibilidade de subrogar o persoal, como temos, por exemplo, aquí. E o que fixo o xuiz, o primeiro que fixo foi ditar un auto suspendendo a municipalización. Esa é a situación de inseguridade xurídica na que nos podemos topar. O informe que temos de persoal aquí no Concello de Santiago é prácticamente idéntico ao informe da asesoría xurídica do Concello da Coruña, que tamén dixo que non se podía subrogar por mor da Lei Montoro. Lembra Paco Reyes que os problemas que se están a topar no noso Concello hai que sumarlle a sentenza en firme en contra da empresa que está a prestar agora o servizo que está a facelo sen contrato. E por iso que o voceiro socialista proponlle ao Goberno que saque a concurso só o servizo do guindastre para darlle amparo legal. En canto agora o edil do PSOE non o considera prioritario, lembra que en cidades como Lugo teñen sen funcionar dende hai meses. Imos agora ata a Cidade da Cultura, onde tivo lugar esta mañá unha xornada técnica titulada Tratamientos descentralizados de agua, retos de la industria, da Unidade Mixta CIGAT, o Centro de Innovación Galego de Sistemas Avanzados de Tratamento de Auga. Compartir os desafíos para a implantación dos tratamentos de auga descentralizados, reflexionar sobre as necesidades e retos das diferentes industrias ao respecto e presentar as tecnoloxías innovadoras neste ámbito foron os obxectivos que perseguiu a xornada técnica que celebrou esta mañá na Cidade da Cultura a Unidade Mixta CIGAT, o Centro de Innovación Galego de Sistemas Avanzados de Auga. A xornada comezaba ca intervención do director de Augas de Galicia, Roberto Rodríguez, que felicitaba calquera iniciativa que trate de solventar a depuración de sistemas illados, unha das necesidades, dixo, máis acuciantes para evitar a contaminación dos nosos sistemas hídricos. Por unha banda apuntou a necesidade de potenciar o saneamento no rural e por outra sinalou que é preciso mellorar en Galicia a depuración industrial. Actualmente existen inventariados un total de 2.193 puntos de vertido de origen industrial directos a cauce o a costa. Es cierto que el 90% de estos puntos de vertido a día de hoy ya son no contaminantes, pero debemos seguir avanzando. Roberto Rodríguez indicaba tamén que grazas á innovación no sector da depuración temos maior coñecemento das presións que a actividade humana produce nos ecosistemas fluviais e marino e as claves tecnolóxicas para reducir o impacto. La identificación de nuevos contaminantes, la mayor concreción de los efectos de aquellos que ya conocemos o la reducción del consumo energético, entre otras muchas líneas, sitúan a los centros de investigación gallegos en un alto nivel de vanguardia y proyección exterior. Pola súa parte, o director de Viacua, Julio Masíz, recalcaba o apoio de Viacua pola innovación, enfocada no cuidado das nosas masas de auga, e destacaba así mesmo o traballo do CIGAT, todo un exemplo, dixo, de innovación. Frutos de la apuesta que decía antes de Viacua y del apoyo de la Xunta de Galicia a través de la Consellería de Economía, Emprego e Industria, en el 2015 nace la Unidad Mixta CIGAT. La apuesta y el compromiso de la Unidad Mixta CIGAT es la de reducir la contaminación de las aguas y proteger y explotar sosteniblemente los recursos hídricos gallegos, promoviendo el desarrollo de tecnologías que contribuyan a la mejora y valorización, modernización de sus aprovechamientos. Tras esta introdución na que se explicou o que se está innovando na Unidade Mixta CIGAT a nivel de tratamento de augas, foi o turno das industrias dos sectores vitivinícola, conserveiro, farmacéutico e lácteo. Falouse tamén das tecnoloxías innovadoras pro tratamento da auga e rematouse a xornada cunha mesa redonda. O viño tamén é cultura. Con esta idea, a Cidade da Cultura acolle o sábado que ven, 1 de abril, o Viñerón. Trátase dunha feira vitivinícola que vai pola súa terceira edición e que pone en marcha o Instituto Galego do Viño, na que se darán cita 15 adegas responsabilidade de novos talentos. Ademais, teñen a particularidade de estar unidos polo Camiño de Santiago. Esta mañá presentouse o Viñerón 2017, unha feira vitivinícola que pretende ser un encontro desenfadado entre viticultores e entusiastas do viño e que terá lugar na Cidade da Cultura. Precisamente a directora do complexo facía a fincapé na relación entre a cultura e o viño e na aposta polo emprendemento e a innovación da entidade organizadora desta cita, o Instituto Galego do Viño.
Eles están apostando xunto con nós por un sector moi importante para Galiza, como é o sector vitivinícola. Como ben expoñían anteriormente, pois quizás Santiago non é desos lugares onde si hai unha gran produción de viño, ainda que pode haber unha pequena produción, pero si é un lugar perfecto, o Concello de Santiago e a Cidade da Cultura, para amosarlle ao mundo toda a produción que aquí se pode facer, todo o noso aspecto cultural gastronómico, pero tamén de innovación, porque cada vez máis o mundo do viño tamén é innovación. Precisamente o Instituto Galego do Viño tamén ten esa filosofía de facer de Santiago, aínda que non sexa unha gran produtora, un punto de encontro e mesmo un escaparate para dar a coñecer o sector do viño galego. A capital mundial occidental do viño é o Porto, e tampouco produce viño, como todos sabemos. Os viñedos están no Douro, na parte de arriba do Douro, e, bueno, pois, o Porto o único que ten é un fantástico aeroporto que o fai esta capital mundial do viño. O mesmo pode ocorrer con Santiago. Nos estamos empeñados en que Santiago pode chegar a ser unha capital europea do viño, porque o Camiño de Santiago así a define históricamente. Tamén ratificou o director do Ingavi a súa aposta polo emprendemento. De feito, as seleccionadas para o Viñerón son 15 adegas de novos talentos. Nos somos emprendedores e valoramos o traballo dos emprendedores tamén. Esta Feria Viñerón non é outra cousa que un recoñecemento a estas emprendedores do mundo do viño. Efectivamente, dentro do mundo do campo, do mundo do viño, podemos encontrar infinidade de adegas. Nos escollemos 15 adegas que responden a este perfil de emprendemento. Xente nova, xente que vive na tendencia, nas vanguardas, e que nos parecía moi interesante mostrar ao público final o traballo que venen desenrolando. Ademais da feira de viños e de poder mercar algún dos caldos, o evento contará con música e coas tan de moda furgonetas de comida, as food trucks. A fin de semana do 8 e 9 de abril, a área central acollerá o salón de bodas, bautizos e comuñóns. Trátase dun evento no que poderemos ver stands nos que atoparemos todo o necesario para este tipo de celebracións. Si están organizando a súa boda, a comuñón dun fillo ou un bautizo, están de sorte, porque a área central organizará os vindeiros días 8 e 9 de abril un evento co que se pretende recoller nun único espazo todo o indispensable para este tipo de eventos tan especiais. O centro comercial encherase de stands que ofrecerán coches para bodas, restaurantes ou perruquerías, pero ademais haberá varias actividades para amenizar a fin de semana. Pero a maiores tamén vamos a ter moita diversión, vamos a ter animación para nenos, tamén para adultos, vamos a ter espectáculos de maxia, vamos a ter a queimada, que ahora tanto se estila nas bodas. O organizador do evento, Fabián Saavedra, explicaba que ademais poderase asistir totalmente de balde a un taller de protocolo e tendencias nupciais. Antes de celebrar este evento, temos outras actividades que propoñerlles na nosa axenda cultural. Momento xa de saber que tempo nos agarda para os vindeiros días, unha información que nos achega Meteo Galicia. Non se agardan cambios significativos para mañá. Os ceos presentarán nubes de tipo alto, con máis nubes canto máis ao oeste da Coruña. As temperaturas ascenderán lixeiramente. O vento soprará moderado e compoñente sur con intervalos fortes no litoral da provincia da Coruña. O xoves Galicia quedará na influencia as baixas presións, polo que amenceremos cos ceos parcialmente cubertos. A partir do mediodía chegarán as chuvias.
As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán moderados de compoñente sur con intervalos fortes no litoral atlántico e zonas altas. O tempo durante esta xornada quedará marcada por unha situación de inestabilidade polas baixas presións. Deste xeito, tenemos ceos anubrados na primeira metade do día, quedando unha tarde de chubascos. As temperaturas sofrirán un moderado descenso e os ventos soprarán fortes do suroeste. Mañá en Compostela, os ceos amencerán alternándose nubes e claros, chegando as nubes altas cara á tarde. O vento soprará moderado do sur e as temperaturas aumentarán, alcanzando as máximas os 19 graus. O xoves o día nubrarase e comezarán as chuvias pola tarde. O vento soprará moderado do sur. As temperaturas descenderán moderadamente. Nesta xornada, os ceos estarán anubrados e con chubascos pola tarde. O vento soprará moderado do sudoeste. As temperaturas descenderán notoriamente e as máximas caerán ata marcar os 12 graus. Isto foi todo pola nosa parte. Agora toca tempo de entrevistas en Correo Televisión co Preguntoiro. Hoxe Silvia Castiñeiras recibe a Xoán Canas, director do Instituto Galego do Viño, que ven falarnos precisamente de Viñeron, ese evento que se vai celebrar o vindeiro sábado na Cidade da Cultura. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.